A esta hora comeza a 14ª etapa de Proxecto Neo, o programa de diálogo entre culturas. Amigas e amigos, benvidas, benvidos. Somos Proxecto Neo, o programa modelo Burela emitido a través de Radio Foz e Radio Valadouro, na Mariña, Cuac FM na Coruña, Radio Filispín en Ferrol, Xente de Teo en Compostela e Radio Piratona en Vigo. Proxecto Neo fai escola a través das ondas desde xaneiro de 2012. Agora mesmo entramos no programa 427, o primeiro da 14ª etapa. Lembramos que Lucía Rivas é a nosa cronista gráfica, Karina Parga está no control técnico e nos micrófonos. Como sempre, a masa coral modelo Burela, dirixida por Vanessa Vilaverde. Lembramos que o programa 426 e todos os outros anteriores están na radio á carta. Poden escoitarse todos os días do ano e desde calquera lugar do mundo. Agora é o momento de adiantarmos en sumario o que teremos nesta primeira edición da 14ª etapa. Hugo e Cintia. Abrimos hoxe con unha entrevista a unha das nosas colaboradoras, Catalina Camaño Isorna, farmacéutica do Centro de Saúde de Burela. Con Catalina Camaño falaremos primeiro diálogo entre culturas e despois presentaremos unha actividade moi directamente relacionada coa saúde, a Semana da Mobilidade. O ámbito da saúde tamén está representado pola segunda das convidadas, María José Cortés Canai, directora do Hospital da Mariña. Neste programa, en feminino plural, a nosa terceira convidada representa a ponte entre a escola e a participación política. Lina Gómez Pardo, concelleira de Cultura, mestre de profesión, presentarános o programa da Semana da Mobilidade. Con Lina Gómez Pardo estará tamén Iago Míguez, técnico de deportes do Concello de Burela. Señores e señoras, amigos e amigas de Proxecto Neo, acabamos de ser partícipes dunha primicia na Radiofusón Galega. A locución de cabeceira estivo dirixida por Shiva Linda Nurhakin, de Lingua e Cultura Sundanesa e nacionalidade indonesia. Un grande aplauso para Shiva. Cada día soa unha voz diferente que nos leva a un mundo novo e abrente. O Proxecto Neo é o noso destino, un programa radiofónico ben divino. Os meus falantes todos adiantados. Proxecto Neo facémonos oír, xuntos imos falar e compartir a comunidade que vai medrar. Proxecto Neo, non podemos parar.